Sentou San Germán, que é concelleiro aquí no Concello comigo, Martín tamén, e ela é, bueno, xa a conocen, non? É a presidenta de Ovica. Estás fastidiada de la voz. E a Cristina, pois nada, van de la conocer xa máis a fondo durante esta temporada. Eu quero darvos a benvida ao noso Concello, que aproveitedes sobre todo esta oportunidade que vades a ter, que eu creo que é super importante. Ademais, vades ver que é un concello, bueno, supoño que as prácticas serán tamén noutros sitios, pero vades a ver que este é un concello dos poucos que mantén o pastoreo tradicional na serra, que de feito temos algunha explotación, xa che direi a continuación, que, bueno, que está interesada en que vayan a facer prácticas con eles, e veredes como é o pastoreo antiguamente, a transhumancia, cando subían ao monte, pasaban o verán pastoreando e teindo os burros son elementos etnográficos, non? Que tratamos de recuperar, porque, por desgracia, o Embalse no seu día, que estamos na zona alta do Concello, fixose un embalse, un val glacial no seu día, e, bueno, quedaron baixo terra, todos os burros que vades ver agora son burros recientes, non son dos burros aquí.